Silvestre Gómez pon o 2-0 no seu balance como profesional. O noies batiu o rumano Marius no combate celebrado este sábado na velada de Porto do Son. O boxeo regresou con forza á comarca na velada SKT que se viviu o sábado no pabellón de Santa Irene, en Porto do Son, e do que desfrutaron 400 espectadores. Había programados 11 combates, un profesional, 3 non profesionais e 7 amateurs. O espectáculo estivo servido e un dos protagonistas da xornada foi Silvestre Gómez. O boxeador do SKT tiña un gran reto por diante, xa que ia participar na súa segunda pelexa profesional ante o rumano Marius. O noiés quería poñer o 2-0 no seu marcador persoal, algo para o que levaba tempo adestrando. Sobre o ring enfrontábase a un loitador dun 1,90 m con experiencia, un palmarés positivo e gran técnica. Sen embargo, Silver non se amedrentou e dende que sou a campada de inicio realizou golpes abaixo e ascendendo con puños. Con esta estrategia fixo retroceder ao seu rival durante 4 asaltos, conseguindo a vitoria e sumando o seu segundo triunfo en 2 combates disputados como profesional. Esta pelexa protagonizada por Silvestre foi a que pechou a velada. Durante a tarde vivíronse unha decena de enfrontamentos con bons resultados para os boxeadores do SKT, xa que de 7 combates disputados gañaron 6. Había tamén en xogo 2 títulos. No caso do galego no profesional de 75 kilos, o anterior campeón, Aarón González, non puido revalidar o seu cinto ao ser superado polo aspirante Adrián Conde. Mentres que o título de 60 kilos foi para Brangen, logo de vencer nun combate moi duro a Dancel. Agora, os boxeadores do SKT seguen a adestrar coa vista posta no 12 de xullo, onde terán un novo compromiso no que queren seguir amosando a súa mellor versión.